Cun proxecto renovado e como base fundamental a proximidade coa veciñanza, Ana Granja opta á alcaldía de Vilagarcía liderando ao Partido Popular. A súa formación aposta por tres eixos fundamentais no seu programa. Un deles é a busca de asentamentos de empresas na vila. Para iso pon en marcha un viveiro de empresas. Crearemos unas naves que irán, pues, desde los 80 metros hasta los 150, naves pequeñas para todos esos nuevos emprendedores que el problema que tienen es encontrar un terreno para poder arrancar. Nosotros con esas naves, en donde también tendrán unas zonas comunes que así les sirva a todos, pues queremos que vengan empresas, que esto es lo que nos va a dar que tengamos mejor en la economía de Vilagarcía. Esta axuda ás empresas verase reflexada tamén cun punto de información que permitirá axilizar trámites e asesoralas á marxe de que estean comezando ou xa estean asentadas. Este non será o único punto de información, xa que dentro doutras das liñas básicas dos populares, a formación creará un punto de escoita ao cidadán co obxectivo de achegar o goberno ás parroquias. Que puede ir desde saber qué día pasa el camión de la basura a recoger los voluminosos, como qué actos culturales hay, o presentar sus demandas. Tenemos un punto de luz estropeado, una arqueta rota, que pueda acceder. Pero también lo queremos hacer itinerante, de forma que pueda ir por las distintas parroquias para que así aquellas personas mayores con dificultades físicas que no puedan acercarse al concello, puedan también tener en su parroquia ese punto para ir a presentar su queja o su demanda. Esta aposta polo rural tamén se verá reflexada na mellora das praias como a de Vilaxoán e a de Bamio, o que permitirá fomentar o turismo. Un turismo que o equipo de Ana Granja tamén quere achegar a Vilagarcía a través de eventos deportivos e culturais, pro que aposta por potenciar Fexdega e crear un novo pabillón en Fontecarmoa. Crear un nuevo pabellón, porque así podemos sacar de Fexdega deporte y traerlo para aquí. Nos parece que crear un complejo deportivo el mejor de la provincia, con un nuevo pabellón, con las pistas de tenis cubiertas. Coa vista posta xa nas eleccións, Ana Granja móstrase ilusionada e confiada no seu equipo. As propostas electorais das distintas formacións poderanse coñecer máis en profundidade o mércores no programa Contrastes desta canle, co debate electoral de Vilagarcía.